Vai moito frío. Sí, vai moito frío e ti vas moi desabrigada. Deberías ter postos o gorro e as luvas, como che dixemos. Xa, Nina, pero Linda ten unha capa de lã supergrosa ao redor do corpo que a protexe do frío. Aquí di que hai un 70% de probabilidades de que neve. Vai frío. Moito frío. Oi, estás moi quente. Moi quente, co frío que vai. Anda, pois sí. Entón, por que ten frío? Non sei, pero a miña aboiña Tupa sempre me mira se estou quente cando me encontro mal. Si que está maliña. Esbirros, temperatura corporal alta, cansanzo... Xa sei que lle pasa. O que ten Nina é un catarro e está tan quente pola febre. A que? A febre. Cando estás maliño sobeche a temperatura do corpo e a iso chámaselle febre. Pois oxalá neve, así poderá arrebolarse nela e seguro que lle baixa a temperatura. Case mellor levámola a casa e que se meta na cama. Podemos avisar a Tupa, seguro que ela ten algún remedio. A ver que lle pasa a enfermiña. Tupa. Xa me dixeron que tes febre, pero non te preocupes, miña nena, que aquí está a aboiña Tupa para coidarte. Senta, pequerrecha. Prepareiche unha infusión de tomiño que é boísima para curar o catarro. Non gusta o tomiño. Nina, se a tomas, poñeraste ben nun momento e poderás sair a xogar connosco. Non gusta. Xa, pequena, pero aínda que saiba un pouco raro, debes tomar a infusión para poñerte ben. Sabes que podes facer para que non che saiba mal? Telo que beber dun grolo e sen respirar. Boa moza. E agora a descansar moito. Moitas grazas, rapaces. Xa quedo eu con ela. Que durmas ben, Nina. Seguro que mañá xa estás moito mellor. Adeus, Nina. Tupa. Estou aquí, miña nena. Que pasa? Toina, non. Non estás soiña, meu amor. Estou aquí contigo. Tupa. Sigue dormindo para poñerte ben. Agora o que necesitas é descanso. Que tal dormiu a miña nena? Mira quen veu moi cedo para visitarte. Como estás, Nina? A togar! Se tes ganas de xogar, está claro que estás moito mellor. Pero sinto dicirche, Puliña, que aínda tes que tomar outra pouquiña infusión para poñerte ben de todo. Eu quero ir togar. E podes xogar connosco. Faremosche compañía durante todo o día. Que che parece? Sí! Pois prepárate, porque Tutu e mais eu preparamosche algo super divertido. Listo, Tutu? Listo. Se curares queres, ven. O remedio has de beber, Repouso has de facer, Escoitarme a min ler, esperalo a mente, ata que te sintas ben,
marchou. Este catarro xa marchou, chou, chou. E o catarro xa marchou. Este catarro xa marchou, chou, chou. E o catarro xa marchou. Este catarro xa marchou, chou, chou. Oh, xa marchou. Ata que te sintas ben, ben, ben. Agora verás. Espera, non podes ir tan desabrigada, Nina. Ou é que queres poñerte maliña outra vez? Outra vale. Será posible. Así mo agradeces. Veña, linda. Agora verás. Todos a por tupa. A por tupa.